Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A piques de entrar en época de vendima, as adegas comezan xa a organizar as súas instalacións para recibir as uvas. A colleita é unha das épocas clave na denominación de orixe e o momento de máximo trafego nestas instalacións. Contar cunha boa distribución de espazos e cunha organización axeitada facilitará moito este traballo de procesado dos froitos. En Castro Martín, unha das adegas históricas de Rías Baixas, as labores veñen facilitadas pola propia configuración do edificio. O pragmatismo do seu fundador, Domingo Martín Morales, levouno a proxectar no 1981 unhas instalacións en niveis descendentes para producir o viño aproveitando a gravidade. La bodega tiene un proceso, entonces ese proceso es escalonado también. Hay una recepción de uva, que la vamos a poner en la parte superior, hay un nivel intermedio, que es donde se prensa la uva, y luego hay un nivel inferior, el último, que sería el que va hacia la calle, el que va a despachar el vino, que sería donde está la nave de fermentación o elaboración, y luego las naves de embotellado, el almacén de cartonajes, almacén de vacío y el almacén de lleno, que es donde guardamos el vino que luego despacharemos. Martín, como explica a súa filla, foi unha persoa moi visionaria. Escolleu Ribadumia para asentar a súa adega na que aproveitar unha variedade de gran riqueza como o albariño para elaborar viños de gran calidade. Esta filosofía mantense viva máis de 30 anos despois grazas a Ángela. A uva é a materia prima básica da que partir para lograr eses viños de excelencia e en Castro Martín preocúpanse por coidala ao extremo. Pero se trata con cuidado, se vendimia a mano, se pone con cuidado esa uva en la cesta o en la caja, esa caja agujereada para que se airee bien en menos de 1 o 2 horas. Eso es lo que nosotros procuramos, tenerla en la bodega, porque mientras más rápido tengas el producto en la bodega y lo proceses, menos tiempo tiene de oxidaciones, de que se produzca un deterioro de la calidad de esa uva y de posible mosto posterior. En Castro Martín posúen 11 hectáreas de viñedos propios e adquiren tamén uvas a viticultores da zona. Apostan por unha produción integrada, minimizar o aporte de produtos fitosanitarios e optar por prácticas respetuosas co medio.
Tratar lo mínimo con sistémico, sino lo indispensable. Tratar más con tratamientos fitosanitarios de contacto, volver al caldo bordolés, volver al azufre. Ah, pero hay un problema. Hay una gran ventaja, es muy barato, pero hay un gran problema. Tengo que estar, cada vez que yo tengo que volver a dar tratamiento, ¡qué horror! Bueno, pero también vas a tener un ambiente muchísimo más ecológico, más limpio, menos residuos en el suelo y menos residuos en la uva. O sea que el que algo quiere, algo le cuesta. Os froitos que se recollen en cada parcela vinifícanse por separado unha vez chegan á adega para elaborar logo cada unha das marcas de viño que comercializan. Vamos a hacer una marca, con esta finca hago un vino especial que tiene características completamente distintivas de las otras, entonces esta la voy a hacer con Castro Martín y esta la voy a hacer Casal Cairo. ¿Qué diferencia hay entre Castro Martín o Casal Cairo? Bueno, Castro Martín, por ejemplo, viene de unos viñedos que tenemos nosotros que tienen prácticamente más de 50, 60 años la cepa. Entonces, aparte, su suelo es un viñedo de 5 hectáreas más o menos y otro de 3 hectáreas, que tienen en la zona donde están, tiene una característica especial el suelo. Hemos hecho varias veces analíticas y siempre nos sale un suelo muy mineral, con un carácter arenoso granítico muy peculiar y le da cierto carácter mineral al vino quizás, no tan fructuoso, tan voluptuoso en boca a lo mejor, o tan aromático, pero tiene un aroma muy especial, como salino, como que si viniera del aroma del mar. Cando apostaron por dar o salto á exportación, decidiron introducir novas marcas adaptadas a ese público estranxeiro. Dependiendo primero del mercado al que se dirigen, si es de hostelería, o dependiendo si va al nivel de alimentación, aunque eso mucho menos, porque nosotros hemos dedicado prácticamente toda la producción a la venta hacia hostelería. Unha orientación comercial que se adapta á Concepción, que nesta adega teñendo Albariño, un produto de calidade excelsa de gama alta, que debe estar posicionado en puntos de venda e a prezos acordes a este nivel. Tenemos que tener precios estables en la uva para luego tener precios estables en el vino. Y el albariño debería de colocarse en un precio y ni bajar ni subir. Durante muchos años eso es lo que quiere un buen consumidor, un buen comprador de vino del mundo entero. No quiere que un día le digas un precio y otro día le digas otro. Castro Martín decidiu centrar os seus esforzos comerciais no ámbito internacional por razóns de solidariedade coas adegas máis pequenas da DEO e que naceron máis tarde. Yo no voy a competir con ellos, creo que esta gente está empezando el bodeguero pequeño, que empiece en el regional. Y yo me voy de aquí y voy a buscar otros horizontes porque yo esta etapa la he superado. Y como el albariño es un vino de calidad, que hay que dejarlo bien claro, y un vino que se puede poner en la mesa y puede competir con un Chardonnay de Nueva Zelanda o con un Chenin Blanc de Sudáfrica o con un buen Borgoña de Francia. O sea que estamos en esa línea, cosa que la gente no sabe y tiene que saberlo. Tenemos un producto que está ahí. Y puede competir con todos ellos perfectamente. Entonces, vámonos a enseñarlo afuera. Entonces, en los últimos 15 años, nuestro foco se ha dirigido hacia el mundo, hacia el exterior. Pero esta non é a única razón da súa vocación internacional. En Castro Martín son fortes defensores de Galicia, dos seus produtos e da súa beleza, polo que abrir fronteiras co viño é unha forma de abrir Galicia ao mundo. Nestes momentos de desenvolvemento do viñedo, recomendamos prestar a máxima atención ao mildeu e combatelo con produtos a base de cobre. Así mesmo, debemos protexer os viñedos ata a vendima de posibles ataques por botrite, respectando sempre, no último tratamento, os prazos de seguridade especificados. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Xa hai 56 anos que o Condado homenaxea anualmente os seus viños. A pasada fin de semana, máis de 50.000 persoas pasaron polo recinto amurallado de Salvaterra para gozar dos caldos desta subzona, a segunda en tamaño da de Rías Baixas. Tamén buscaron os viños máis deliciosos. Un xurado de 10 expertos catou unha trintena de albariños, 9 condados e 4 tintos desta zona. Dos 9 seleccionados, 5 foron para caldos elaborados pola adega Señorío de Rubiós, que conta con apenas 10 anos ás súas costas. Para nós é moi importante porque, os tintos, lograr un delicioso para nós é máis fácil porque, hai poucos tintos no condado, non? Pero realmente lograr 2 deliciosos na categoría condado blanco para min é un orgullo tremendo
porque somos moitas bodegas e os plurivarietales creo que son o referente, os viños que destacan sobre os demais na súa zona do Condado Tea. E logo no Albariño, pois bueno, tamén é para sentirse feliz porque estamos falando de que este ano participamos 38 adegas e na súa zona do Condado hai adegas moito máis importante, moito máis antiguas. Adegas Laval repetiu o galardón co que xa fora delicioso no 2014, máis que 2. Tamén conseguiron o recoñecemento Pazo Pondal con Leira Pondal e Torre La Moreira de Marqués de Bizoja. Un pouco sacar a relucir un pouco a calidade que temos destes viños, non? De un pouco representar os bodegueiros, adegueiros, a xente do lugar, un pouco a calidade que temos dar a coñecer. Pues al final un premio es ese reconocimiento, un cariño, y sobre todo ¿dónde? En nuestra zona, en nuestro sitio, en nuestra salvatierra, en nuestro condado de Tea, ¿no? Y sacar aquí pues un premio siempre de agradeces, vas contento, porque non hai que decir o contrario. Antes da entrega das distincións, a Confraria do Viño deu a coñecer os seus novos confrades, entre eles Jesús Paz, presidente da Confraria dos Viños Rías Baixas. Como sempre o condado foi un viño peculiar, cas súas mezclas e tal, pero bueno, hermanarse con eles creo que era un deber desta cofradía, non? De hermanarse con xente que está elaborando os viños estupendos, tamén de Rías Baixas, ca súa particular mezcla do condado. Mais aló dos actos solemnes, moitos destacaron o carácter da festa do viño do condado. 27 adegas da DO achegaron os seus caldos ata Salvaterra, cun plantel de 37 marcas a elixir. Todo un luxo para os aficionados ao viño. Me gusta o carácter civilizado, un carácter familiar, civilizado da feira, é grande, moi ben atendido, pero sobre todo o carácter civilizado, non? Decir, pareceme en ese senso perfecto. Pois a verdade é que hai moi bons produtos representados aquí, empezando por suposto polos viños, non? Porque a festa é unha exaltación dos viños da súa zona do condado. E a verdade é que temos que presumir de que temos uns bons viños, as cousas como son. Con esta denominación de orixe despide o seu calendario de festas dos viños das diferentes subzonas. Agora, adegueiros, viticultores e Consello Regulador concentrarán as súas forzas na inminente vendima, nun ano que promete unha gran calidade. Va a ser unha vendimia diferente, ¿no? Esperamos una vendimia bien de cantidad, el estado sanitario en este momento es muy bueno. Con lo cual, bueno, pues eso nos va a ayudar, ¿no? Pero no podemos perder de vista el tema de la cadena alimentaria, la ley de cadena alimentaria, que va a suponer un antes e un despois. Estamos nun ano que un pouco dunha transición, dunha colleta que o ano pasado un pouco escasa, unha colleta que se prevé bastante boa. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome. O Observatorio Español do Mercado do Viño ten en marcha un estudo sobre a situación e estrategia do sector do viño español. Para iso está a realizar unha enquisa a través da súa páxina web. Pretenden que os propios operadores, dende cooperativas ata adegas, consellos reguladores, distribuidores ou axentes públicos, reflexionen sobre os camiños que está seguindo o sector e aporten pistas sobre que se debería realizar para mellorar o valor xerado polo conxunto da industria vinícola. Estudos publicados recentemente insisten nos beneficios de consumir a diario unha copa de viño, entre as vantaxes que supón melloras cardiovasculares. Unha copa de viño ao día favorece o sistema circulatorio e minimiza o risco de padecer un infarto grazas aos polifenois, que fortalecen o corazón, diminúen o colesterol malo e potencian o bo. Tamén se ten demostrado que beber de xeito moderado e asiduo viño alonga a vida, favorece a memoria a longo prazo e que incluso axuda a coidar a dieta ou favorece a eliminación de graxa acumulada. Ademais, está probado o seu poder como antioxidante e protector fronte aos radicais libres que causan o envellecemento da pel e a aparición de engurras.
Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.